Cans. Medre Cans e sempre Cans. E por suposto que Medre Cans, moitos anos. Xa non sei se terei voz para decir un Medre Cans. Eso foi moi ben Xurxo Souto. Viva Cans! Medre Cans! Este é o primeiro ano que veño a Cans, como público, como traballadora, e encántame, porque me parece moi difícil conseguir integrar un festival nunha aldea e respetar a idiosincrasia da aldea e respetar os veciños e o ritmo do propio lugar, e a medida que o festival foi crecendo, creo que conseguiu preservar iso. Eu estou encantada, todo o mundo está como, é super agradable e acolledor, entón o festival invita ao público e aos traballadores a disfrutar do lugar e a aproveitar todas as ofertas e as actividades que se programan. Augurolle moitísimo máis futuro que pasado, e iso que xa van 22 anos. O festival vai medrando, e medra moito, afortunadamente, hai moitas actividades, moito público, moita xente, pero non perdeu a súa esencia. A xuventude, a alegría, o cheiro a juventud, a viño, a todo. Isto non é un festival, isto é a maravilla. É o amor da veciñanza que abre as súas portas para recibir os vindeiros. Entón, cada ano aprendemos máis, cada ano é máis lindo, cada ano, como aconteceu hoxe, aprendemos cancións novas. Insisto, Cans é a felicidade. La idea de rondallas surge de un vídeo en YouTube de la rondalla de Santa Eulalia de Mos, versionando Thunderstruck de AC/DC, con sus trajes tradicionales, sus gaitas, panderetas, bombos y demás instrumentos, y que yo lo vi y dije, pero esto es una locura, qué maravilla es esto, y a partir de ahí empezó todo. Eu creo que o aplauso é inmerecido porque ainda non miraron a película, pero espero que cando a vexan sigan aplaudindo. O sea, me parece la gente, el cariño, la energía que hay aquí, me parece increíble, o sea, para quedarse a vivir. Que se quite Cans, donde esté Cans. Recomendo yo moitísimo a todos os actores por aí, tes que vir a Cans, vas flipar, que paseen en Chimpín, que disfruten deste ambiente, deste lugar, da hospitalidade da xente, das leiras, da naturalidade que é Cans. Longa vida a Cans, porque é un lugar para mí imprescindible. O Festival de Cans un ano máis, xa que xa van 22 e serán moitos máis, reúne a todos, reúne a xente maior, reúne a xente máis nova, reúne tamén as persoas que xa non están, e por iso Cans ten algo especial. Cans é un festival que marca no Porriño e marca en toda Galicia. Este evento para o Concello de Porriño é moi grande porque consigue xuntar moitísima xente de todos os ámbitos e que culturalmente aporta moitísimo ao Concello de Porriño e a todos os seus vecinos e vecinas. É un placer para nós contar con un festival deste calibre aquí no Concello de Porriño. E darlle gracias unha vez máis a todos os voluntarios e voluntarias, a Asociación Arela, a Pacto, a todos eses que fan posible realmente que este festival pois sexa un éxito. Gracias a eses colaboradores, ás empresas grandes, pero tamén ás máis pequeniñas e ás daqui, ás locales tamén do noso Concello, que colaboran para que este festival sexa un éxito. Viva Cans, Medre Cans! Unha gran cuestión é que nos últimos anos, como gran expresión de amor, vimos como apareceu da nada, o mellor dito, dentre as silveiras, o muiño de Froxán. Pero Paco, no, pero volveremos volver cada ano o muiño de Froxán ata que o muiño boa! Entón, creamos ese cántico reivindicativo. O ano que ven o muiño vai moer. O ano que ven
Bueno, desde aquí tamén quero dirixirme a Paco, ese muiño que temos que reparar, ese muiño que po ano que ven ten que moer, porque senón non podrei vir aquí a Cans, porque Paco non me vai deixar entrar. É fermoso. De que falamos de algo moi dramático, unha parroquia tan pequena que nos pode chegar tantas historias. Ese accidente que aconteceu hai 70 anos, por rapaces na escola, ven arder físicamente outras persoas. Entón, ter esa testemunha de primeira man, non só a través da prensa, hoxe Celso falounos, era un deses nenos que te tivo que dicir o maestro, señor maestro, está ardendo xente. Nós fomos para riba do montículo e miramos como a xente dentro desfacíase contra o parabrisas a gritos vivos, quitarnos aquí, quitarnos... Porque estaba cansada, cansada. Estamos moi satisfeitos de como foi todo, de toda a xente que viu, do tempo maravilloso que hubo, da colaboración de veciñas, de veciños, de toda a xente que nos axudou a sacar adiante unha vez máis pois esta 22 edición, que eu creo que foi, bueno, posiblemente das mellores desde antes da pandemia, non? Volverei a Cans seguro. Medre Cans, guau. Guau. Eu sempre quixen vivir aquí, seguir a ruta do chimpín, chimpán, chimpón, no Jalpón se empezou o festival, nena, eu son de Cans. Medre Cans!